pues ahora sí que estamos todos y todas, entonces vamos dar comezo a esta sesión da reunión do órgano de participación da Reserva da Biosfera dos Ancares Lucenses. Asumo a presidencia por delegación do propio presidente. Temos aquí o alcalde de Cervantes, que actúa como anfitrión, como suele ser habitual. Non sei se queres darles a benvido ou decirles algo a xente que hoxe nos acompaña aquí. Bos días e benvidos a todos ao acto que se fai todos os anos, non? Nada máis, non vou a dicir. Bueno, menino como sempre, persona confisa e breve, cousa que se agradece nos tempos que corren. Así que, bueno, vamos a, como moito xa nos vimos onte tamén, vamos a tratar de centrar o órgano de participación, pois dar benvida tamén o alcalde de Castroverde, tamén o compañero diputado de área de cooperación, concelleiro de Navia, alcalde de Cervantes, membros representantes da universidade, Paco Cantos, membros de asociacións, que xa tamén algúns estivestedes onte. Así que, bueno, o primeiro punto, como suele ser habitual, é a aprobación da acta da sesión anterior. Isto tamén se remitiu o 5 de xuño, non houve alegacións, non sei se hai algunha puntualización, e se non, como facemos sempre, pues a damos por aprobado. Non sei se tedes non hai ninguna. En segundo lugar, vamos dar conta destas novas candidaturas de distintas asociacións, en concreto 4, que solicitaron a súa adhesión ao órgano de participación, despois terá que ser ratificado polo órgano reitor, pero neste caso pues, temos 4 novas solicitudes. Unha delas é a da Asociación Provincial Lucense de Apicultura, a outra da Asociación Castaño e Nogal, de Becerrea, a outra Asociación Club Marcha Nórdica Nordic Walking Lugo, de Lugo tamén, e a outra Asociación Xuventude do Navia, de Navia de Suarna. Estas son as 4 entidades que solicitaron a súa inclusión no órgano de participación. Como decía, despois o órgano reitor habrá que aprobar definitivamente a inclusión destas entidades. En terceiro lugar, o terceiro punto é un informe. Sabedes que Javier Guitián causou baixa na USC debido á súa xubilación e, témolo aquí, propoñemos para a súa sustitución a don Roque Rodríguez Soalleiro como vogal. Vou vos ler un pequeno esbozo da súa ampla trayectoria profesional. Enxeñeiro de Montes por a Universidade Politécnica de Madrid, doutor enxeñeiro de Montes polo Departamento de Silvopasicultura tamén da Universidade Politécnica de Madrid, profesor na Escola Politécnica Superior de Enxeñería de Lugo de 1991 e catedrático da Universidade no Departamento de Producción Vegetal e Enxeñería de Procesos da Universidade de Santiago de Compostela. Actividade continuada de docencia, investigación e transferencia, reconocida por 6 quinquenios docentes, 3 sexenios de investigación e un sexenio de transferencia. Entre as súas liñas actuais de investigación, en xestión de formación de frondosas autóctonas, aproveitamentos e propiedades da biomasa forestal e productividade e aproveitamento micolóxico no ámbito forestal. Creo que queda máis que un pequeno esbozo de toda a súa trayectoria, así que se informa favorablemente a proposta deste presidente como nombramiento como vocal do órgano reitor da Reserva da Biosfera de don Roque Rodríguez Soalleiro en sustitución de don Javier Guitián Rivera. En cuarto lugar, como tamén se fixo onte nos órganos de participación das reservas da Biosfera Terras do Miño, damos conta tamén do resultado de trámite de participación pública do plan de xestión das reservas da Biosfera. O 18 de decembro do ano 23 aprobamos, infórmase favorablemente o plan de xestión, e o órgano reitor aproba inicialmente ese plan de citada reserva. Sabedes que a tramitación, tal e como está establecido no regulamento, tamén recolle un plan de participación pública. Publicamos no BOP o 22 de decembro o trámite de participación pública. É certo que houve unha alegación que vai na mesma liña da que presentaron tamén na outra reserva que xestionamos, o Sindicato Labrego Galego, que é consistente na solicitude de valoración de impacto de diversos proxectos sectoriais no territorio da Reserva da Biosfera
estou no dicindo de maneira moi resumida, non? Así como de despois Andreas, se consideras, pois o lemos, así como de recoller no plan de xestión as recomendacións do informe do Consello Científico do Comité Español do Programa MAP da UNESCO sobre a viabilidade de instalacións produtoras de enerxías nas reservas da biosfera. O 19 de marzo deste ano celebráronse no edificio de Servicios Múltiples San Román as mesas sectoriais centradas na conservación do medio ambiente e do desenvolvemento socioeconómico da reserva, co objetivo de nutrir e darlle máis consistencia a este plan de xestión e acadar, na medida do posible, ese consenso respecto á totalidade das liñas do plan de xestión. A citada alegación foi estudada polo Servicio e informada, evidentemente, polo Servicio de Medio Ambiente, concluindo tamén de maneira moi resumida, porque se trata dun informe, como é habitual, moi riguroso, no que, evidentemente, a alegación presentada se centra en aspectos regulatorios de ámbito estatal e autonómico, distintas normativas aprobadas polas administracións competentes na materia, e que, en definitiva, se considera que un plan de xestión dunha reserva non ten a capacidade de alterar nada que este establecido normativamente en un momento determinado, sen menoscabo das iniciativas ou da alegación que presenta o Sindicato Labrego Galego, pois ese é o que, en base a ese informe, a proposta é desestimar esa alegación. E finalmente, en sétimo lugar, se redactou a proposta do plan de xestión definitivo, no que se incorporan os resultados deste trámite de participación pública, de exposición pública de referido plan, e se corrixiron algúns dos erros materiais detectados. Non sei aquí se, creo que Pablo Ramil, como xa fixo onte, nos pode o mellor resumir así 4 pinceladas, estas aí 4 pinceladas un pouco, xa os puxo noutras ocasións, pero creo que é importante que como director do IBADEL e colaborador coñecedor, ademais, do funcionamento das reservas dende os seus comezos, nos poda comentar algunha cuestión ao respecto, moi resumida, bo día a todos e a todas. Vou a comentar, vai ser moi breve tamén, vou a facer como o alcalde, non, alcalde, que va. Estou acostumbrado a falar de ti, unha manía dos profesores. Entón, o plan de xestión é unha necesidade na reserva da biosfera. A reserva da biosfera ten unhas evaluacións de carácter decenal, e nesa evaluación de carácter decenal a UNESCO e ao propio Ministerio, pois un dos elementos básicos que exixe é que este aprobado ese plan de xestión. Se non temos o plan de xestión non podemos concurrir en axudas de carácter pública, non podemos obter determinados tipos de subvencións, e non podemos tampouco, incluso chegado o momento, utilizar o nome ou uso dos criterios da reserva de biosfera. Por lo tanto, un elemento clave a día de hoxe para unha reserva de biosfera para que este funcionando é ter aprobado o plan de xestión. Outro elemento clave, o que estades facendo aquí, as reunións dos órganos de xestión, órganos de participación, os órganos de xestión, que tamén son outro pilar da reserva de biosfera en canto ao seu funcionamento, en canto a valoración que fai a UNESCO periódicamente. Neste caso, Ancario Lucenses sempre ha cumplido escrupulosamente ambos criterios, sempre ha tido un plan de xestión, neste caso o segundo plan de xestión que se elabora para a reserva. Como ben decía Pablo, o plan de xestión é un plan de desenvolvemento, existen outros plans por encima que son os que realmente regulan determinados tipos de actividades, que regulan determinadas exclusións ou non exclusión de certas tipos de proxectos, e o plan de xestión o que se encarga máis é en establecer cales son líneas prioritarias de actuación, que neste caso se identifican evidentemente con o sector primario, se identifican tamén con o sector terciario en canto ao desenvolvemento turístico sustentable do territorio, e con esos dos eixes se van complementando outro tipo de actuacións que se van establecendo no plan de acordo con o que
os criterios que venen do UNESCO a nivel internacional e os que venen do UNESCO tamén a nivel do Estado. Por tanto, o plan é unha boa noticia ter aprobado o plan, telo aprobado nos períodos que lle corresponden, porque tamén, como dicía antes, me repito, é un criterio que periódicamente os que nos toca evaluarlos a nos desde o Consello Científico do Comité MAPI, o que lle toca evaluar a UNESCO desde París, pois son un dos criterios básicos que se teñen en conta. Por tanto, enhoraboa a todos e a todas por conseguir ter xa este segundo, espero que plan aprobado en breve, de forma definitiva, e cumplir desta maneira por ciertos objetivos. Nada máis. Gracias, Paco. Bueno, en quinto lugar, pois, xa teríamos o informe do plan de xestión da Reserva da Biosfera de 2024-2034 para a próxima década. Como sabedes, pois, unha vez redactado o plan de xestión, no que se incorporen esos resultados, e segundo establecido no artigo 27.3 do regulamento, pois, deberá emitir un informe non vinculante ao respecto, pero si receptivo, para a súa aprobación definitiva polo órgano reitor. Así que, bueno, pois, a miña proposta é que se informe favorablemente ese plan de xestión para aprobarlo despois definitivamente no órgano reitor. Xa por último, pois, ahora sí, que ahora creo que é un punto importante sempre nestes órganos de participación, tamén os de xestión, está o turno de rogos e preguntas, así que non sei se tedes algunha cuestión que vos podamos respostar, que vos podamos recoller, que podamos mellorar, pois quedamos a vosa disposición. Así que non sei se alguén ten alguna pregunta. A ver. Ben, eu xa participei no de onte e dixe que iba a pedir isto mesmo aquí para que fique constancia. Acaba de aprobarse na Comisión Europea, na Unión Europea, a lei de restauración. A min pareceme que é bastante importante, aprobouse por moi pouquinha marxen, por lo tanto, penso que a mí pareceme, primeiro, que é interesante a lei e que é importante para o medio ambiente. E, en segundo lugar, estratégicamente, que apareza algo nos órganos de conservación da natureza e nos órganos de custodia da natureza, que apareza unha referencia, me parece importante porque é como apoiar desde os outros lugares, desde os diferentes lugares de Europa, darlle importancia a esa lei que pasou por moi pouquinho. Por tanto, desde o punto de vista dos que somos preocupados pola conservación da natureza, deixo dous obxectivos. Un, que me parece interesante que se pudese incorporar, xa sei que hai unhas estruturas legais e unhas estruturas normativas que poden dificultar iso, pero facer o posible para poder adaptar o que é un dos obxectivos, que é a restauración ambiental, adaptarlos a esta nova lei, posto que pareceu despois de que estaba feito isto. Entón, se houbera alguna maneira de incorporala ou adaptala a esta nova lei, sería esa a miña petición. E a segunda motivación que me parece interesante é que de alguna maneira aparezan adhesións desde os diferentes lugares de Europa a esa lei que costou tanto traballo sacar. Portanto, serían dous obxectivos, un de práctico, pragmático, e o outro é, podemos decir, emocional ou en fin, de amparo, de que apareza apoiada. O que xa onte tamén falamos da conectividade. A mí pareceme interesante, xa que está eso e se nomea esa figura, a conectividade debe de vir representada en Galiza. Xa sei que levamos moitos anos demonizando o minifundio. Todos os extremos son malos. En ecoloxía digamos que é unha das normas, digamos, a concepción das escalas. Todos os extremos son malos. Unha leiriña de 2 metros cuadrados, pois para pouco, ou de 300, incluso para pouco vale. Pero, sin embargo, hai conceptos de minifundio que son importantes, de maneira que podamos establecer algún rango
de obxectivo para protexer o concepto do minifundio e non santificar as grandes extensións, porque nós os latifundios en Galicia xa os temos, que son os montes veciñais. Entón, sin embargo, a produción e a diversificación e a conservación ecolóxica en base ao que son pequenas leiras que podan dar sustento a unha familia ou que é a autosuficiencia, é dicir, ir encaminhados á autosuficiencia, pareceme que é interesante e que pode ser chamativo ou revolucionario, porque a nosa idea é sempre que en Galiza, a lacra do minifundio, cando resulta que aquí sostuvo unha poboación de 3 millóns de persoas durante máis de 5.000 anos. Entón, saber iso e que o minifundio leva aparellado a estrutura de paisaxe en bocage, en reticulado e as seres arborizadas, podería ser incorporado a este concepto de conectividade que vai no concepto da reserva da biosfera. Por iso eu pedía que se pudera concretizar a eses niveis. E sobre todo porque que apareza esa palabra, porque estamos sempre bombardeados pola idea global de cousas que nos fan rexeitar o que é noso e que non nos damos conta que sostuvo unha poboación aquí importante gracias a iso, cando en outros lugares non era capaz. Entón, e volto a facer tamén unha crítica á totalidade. E a crítica á totalidade non é para vos, non é persoal, non é nada, non é iso. É levar a idea de que as reservas da biosfera non conseguiron, a pesar de que o programa MAP xa sabemos que é o home incorporado na biosfera, en conxunción coa biosfera, mas o programa MAP non conseguiu realmente trabar o deterioro ambiental que está sufrindo Galiza, que é onde estamos nós, pero o planeta en xeral, no seu conxunto. É moi grave que as rías non produzan, é moi grave, eu digo gravísimo, e están deixando de producir. E eu non o digo eu, dicen a Asociación de Mariscadoras, que lle reclaman ao goberno galego. Pero se as rías non producen, xa sabemos que hai unha multifactorialidade, en ecoloxía sempre é o paradigma da complexidade e hai moita factorialidade nas cousas. É dicir, podemos estar na montaña aquí falando que problema das rías, pero que as montañas e as rías teñen moito que ver. Entón, o poño como exemplo, non? Entón, eu fago unha crítica á totalidade das reservas da biosfera en xeral, porque sendo unha figura atractiva, a mí pareceme bonita, que é o ideal, non conseguiron nos anos que levan, pero que son nos anos 90, eu lembro, me parece, máis para atrás, pero cando traballei con eso foi no ano 92, non conseguiron trabar o gran deterioro ambiental e, sobre todo, o abandono do campo, o abandono do rural, que é grave, porque se a xente non vive no rural, se a xente non ocupa o campo, pois o campo perdese, se transforma nunha superficie para poder poñer industrias, que é o que parece que é a tendencia actual e a que é perigosa. Entón, quería que figurase iso. Eu quería comentar, Adela, que o que ti comentas da Lei de Restauración Ambiental e todo o tema de mellora da conectividade ecolóxica, da restauración de sedes, está incluído, vale? Existen liñas específicas no plan de xestión para... Bueno, a lei acaba de ser aprobada agora. Sí, pero de restauración, como levaba tantos anos tramitándose... Xa. Vale, penso que levaba 2 anos xa, non? Pois apoiala. Sí. Eu propoño apoiala e incluso si facer unha valoración pública de que as reservas da biosfera apoian iso, a mí pareceríame ben. Non sei se hai alguna cuestión máis, se non contesto xa un pouco que falamos onte, Adela. Sí. Eu xa pois estamos máis cerca, entón é máis, sona máis informal, non? Pero eu estou moi orgulloso desa lei de restauración, e o dixen claramente, porque aparte a liderou unha ministra que vai a deixar de selo agora do partido que represento,
cunha loita bastante feroz por parte de outros posicionamentos ideolóxicos que non comparten esta visión da lei de restauración. Bueno, pues é un pouco o que tamén decía onte, ou non sei se o dixen, pero pensaba, non? É importante como se transpoña esa lei ao ordenamento xurídico español, e despois tamén en relación á cuestión das reservas da biosfera. Eu creo que, bueno, pois sí que ao mellor teñen moito camiño por diante ou non acadaron ao mellor os obxectivos pensados inicialmente, pero eu sí que creo que son unha figura importante da que no noso territorio temos que estar moi orgullosos, porque gracias a ela pois se conseguiron avances que ao mellor de outra maneira non se conseguían. E creo que aquí falla unha cuestión de base, é que as reservas están para integrar a actividade do ser humano preservando o territorio, non? Esa é un pouco a filosofía. Eu creo que quen ten que resolver os problemas, certos problemas, non todos, evidentemente, a veces non o fai. Quizás levamos un atraso pois considerable, non? O deterioro do noso patrimonio natural, ambiental, dos nosos ecosistemas se agudiza porque tal vez haxa en certos aspectos unha deixadez de funcións, non? E claro, evidentemente repercute tamén no territorio das reservas, na preservación de especies autóctonas que sabemos que desaparecen no noso territorio. Non sei se é unha competencia da reserva como tal, sabemos que non o é. O mellor a reserva sí que ten que defender a recuperación ou a protección de especies autóctonas, ten que velar por o cumprimento, pero sabemos que ao final, desgraciadamente, os nosos informes non son vinculantes, non? Creo que somos unha ferramenta moi interesante para defender o que con rigor, eu insisto, creo que o rigor é fundamental nestes casos, pero creo que sí que é unha figura a que cando hai un problema serio, pois sempre nos agarramos a ela, porque creo que sempre responde, a xente respeta o que din tanto os órganos de xestión como os órganos de participación. Sempre poño o mesmo exemplo, pero é que ese o vivín bastante cerca. Eu coñezo que foi o tema da Ronda Leste, en Lugo. Para min, o posicionamento non só da reserva, sino tamén de outras entidades e de outras asociacións, pero da man das reservas, foi fundamental. E non era unha cuestión política, era unha cuestión técnica, apoiada en informes técnicos bastante serios e rigurosos, que ao final conseguiron preservar un territorio fundamental para Lugo. En ese sentido, creo que sí que son útiles e funcionan. Eu teño esa... Eu a Andrea e a Luís coñezos de moitos anos, non? Eu empecé prácticamente contigo, coñecendo cando dirixíamos os fondos europeos e demais, e un vaise empapando da importancia que ten isto, e vaste dando conta que, bueno, pois si, ao mellor competencialmente non tes a competencia directa de poder actuar e resolver un problema directamente, pero si podes ter a influencia ou a incidencia suficiente como para que ese problema sea visto de outra maneira, non? E creo que ese aspecto é o máis destacado do papel que xogamos nas dúas reservas que xestionamos na Diputación e conxuntamente con vos. E para finalizar, pois evidentemente, todo isto que facías mención da conectividade, todo isto o vamos a recoller en colaboración cos profesores, cos expertos da universidade. Nos ben o vedes tamén, para a nosa universidade é un punto importante, non é unha cuestión que adopten só unilateralmente o Servicio de Medio Ambiente, sino que sempre se conta ca universidade, cos expertos da universidade, medimos moi ben sempre quen vai a ser o sustituto ou suplente de alguén, porque tampouco queremos que a calidade academia se vexa resentida ou poda cuestionarse nun momento determinado, e creo que neso se está facendo un traballo do que eu personalmente estou moi orgulloso, e quero aproveitar tamén aquí darlle as gracias tamén ás persoas, Luís e a Andrea, do traballo que fan. Xa sei que non se cuestiona e o dixeches claramente, pero eu creo que sí que teñen un papel moi destacado
as reservas da biosfera que o fan, e que creo que, pois, por exemplo, eu digo aquí claramente, a alegación que plantexa o Sindicato Labrego Galego é unha cuestión que ten sentido no seu plantexamento. Pois eu decía Pablo Ramilonte, que o mellor, bueno, pois, as reservas da biosfera, entre cando vos xuntedes os xestores, pois se chega a legislar, ou chegades a ser o referente legislativo e normativo porque alguén propón eso. Eu estou seguro que cando Andrea ou Luís vayan ás reunións dos xestores das reservas da biosfera van a propoñer este tema. Eu sei que se propoñen estas cuestións e se falan estas cuestións, non é que caigan en saco roto. Outra cousa é que creo que a veces temos que identificar correctamente o foro no que nós plantexamos as cuestións, porque senón corremos o risco. Eu creo que cando vos xuntades os xestores, eu creo que esa preocupación, evidentemente, non en todas as reservas se verá, o tema dos eólicos e das instalacións fotovoltaicas non é un problema común a todos, pero sí habrá algunha reserva que lle afecte ese plantexamento, a mí non me parece tan descabellado, digo claramente. Que pasa que eu creo que no plan de xestión como tal, o mellor, o dixen onte, sosteño que non é o sitio axeitado para defendelo. Ahora, que nos afecta, sí, que afecta o noso territorio, sí. E tamén o dixen, e con isto concluo, que non é só que se lexisle normativamente sobre o tema das instalacións dos parques eólicos, sino que tamén hai que aproveitar cando se faga ou se desenvolva legislativamente esa cuestión para que parte do espolio que someten os eólicos e as demais instalacións revertan socialmente no territorio, porque eso non está legislado, entón falo de espolio porque ao final se aproveitan moito da xente que ten no territorio, eso fai, claro, entón, nese sentido, creo que tamén hai que legislar para aí, hai que impoñer, porque os beneficios que obteñen as eólicas ou calquer tipo de instalación non vinculada a eso non é directamente proporcional ao que repercute no territorio. E, bueno, eso é un pouco o que vos quería decir. Non sei se tedes algunha cuestión máis ao respecto ou deixamos aquí, que nos dá tempo a tomar outro café. Eso se chego máis tarde. Non, quería, ao fío do que comenta Pablo, efectivamente, o famoso informe de enerxías renovables foi unha solicitude do Consello de Xestores ao Comité Científico, porque víamos xa no 2022 que nos chegaban moitísimas solicitudes de informe por ese tipo de instalacións e nos facía falta tener argumentos científicos para poder emitir os nosos informes. E que tamén, afondando no que comenta Pablo, que as figuras de reserva da biosfera é certo que moitas veces podemos pensar que non chegan a todo o que deberían de facer. É certo que o mundo non se arregla, pero eu penso que unha dos valores máis importantes que teñen as reservas é que conseguimos agrupar todas as entidades do territorio en foros que funcionan, que son con moito debate, con moito contido, e que temos un órgano rector onde sí que están representadas as administracións con competencias no territorio, no noso caso o Ministerio de Medio Ambiente e Xunta de Galicia, Consellería de Medio Ambiente. Noutras figuras de espazos iso eu non o vexo. Entón, sí que ao final conseguimos que en normativas, por exemplo, sí que aparece a figura de reserva, as súas zonas núcleo e as zonas tampón que ocorren na lei da variación ambiental, por exemplo, que non é suficiente, estou de acordo, non é. Pero, bueno, pouco a pouco vaise facendo o camiño. Si, lo da marca tamén. Onte en Terras do Miño comentabas Marcos de Astrúa, da Asociación Agroecolóxica Astrúa, comentaba que unha das liñas de actuación estratégicas, o plan de acción, é a marca da Reserva de Biosfera Terras do Miño, e aquí en Ancares tamén. A Carqueixa está moi interesada neste tema, e agora xa co plan aprobado esperamos xa no segundo semestre do ano levar ao pleno da Deputación de Lugo o regulamento para a súa aprobación inicial e definitiva. Empezaremos pouco a pouco con plegos técnicos dos produtores que teñen máis interese no territorio para facer os criterios obxectivos que deixen os produtos realmente de aquí con calidade, con xente que crea emprego no rural entrar na marca, e outro tipo de produtos, digamos, a nivel máis industrial, pois que non poidan entrar para que sea unha marca do territorio. É do que queremos
vender e representar. A Reserva da Biosfera pode solicitar que sexa recoñecido como sector estratégico o sector agroalimentario de pequenos productores, porque, claro, pelear contra un sector estratégico, se considera un sector estratégico normalmente a minería, normalmente a obtención de enerxía, pero o que é produción de comida non está considerado o sector estratégico. Nós desde a Adega xa estamos elaborando unha petición para que sexa considerado legalmente como sector estratégico. Pregunto ante o descoñecemento total, Adela. A quen temos que solicitar? Bueno, en ese... Quen é o Ministerio, o Goberno do Estado? Pois igual é a sector estratégico, supoño que se pode solicitar a Xunta de Galiza como sector estratégico aquí e se podería solicitar despois a instancias superiores, pero que figure como sector estratégico. Vos ides a presentar algo vos? Sí, estamos elaborando, non son eu, porque non é a miña... Vale. Pero mellor cando teñamos elaborado, vos lo podemos pasar. Sí, para ir un pouco na mesma línea. Non me presentei, son de ADEGA, da Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galiza. E foi, perdonar que non mala educación, xa nos coñecemos todos. Bueno, pero xa Pablo. La Ley de Desarrollo Rural Sostenible del Estado del 2007 ya contempla la Reserva de Biosfera como un elemento estratégico. La Reserva de Biosfera. Reserva de Biosfera. Somos las únicas figuras que no son los geoparques. Vale, bueno, gracias, Pablo. Eso está reconocido a nivel del Estado. Vale. Y de ahí muchas de todas estas accións de posta en marcha das marcas, accións de fomento de actividades gandeiras que se fan en distintas reservas, melloras da producción agrícola, ven sellado con esta designación que reconoceu o Estado. Vale, pues lo miramos entonces. Vale, gracias. Pode facerse o mesmo a nivel galego que non está. No. Pero se podía promover una misma... patrimonio natural. Claro. No, esto está como ley, una ley propia, ley de desarrollo sostenible. Pero a nivel estatal. Sí, estatal. Pero a nivel galego non. Vale. ¿Alguna intervención más? Pues yo creo que... Bueno, pues luego dámoslo por rematado. Parece ben. tomamos otro café. Sí, me prende ben, se non tomé agua. Bueno, que tú llegaste ya directo para aquí. Pues estás media hora porque para algo nos dejó falta probablemente el alcalde de las Locas que venga. Sí, por mí, sí, porque hasta el 12 non está convocatoria. Pode pasar por recursos naturales. Hai a Xunta de Galicia está a redactar Adela. A sociedade a Xunta de Galicia está a redactar a lei de ordenación dos recursos. Bueno, espera un momento. Decía que a lei que a Xunta de Galicia está en trámite coa lei de ordenación dos recursos naturales de Galicia. ¿Sí? E nesa lei podía entrar esta designación. Lei de Ordenación de Recursos Naturales de Galicia. Aprobou o Consello da Xunta en maio, me ven aquí unha noticia destas da xencia, non? Teño o texto incluso do borrador, pero se podía, eso aún me imagino que lle falta trámite parlamentario. De participación pública. Entonces se podía promover eso. Vale. Gracias. Pues lo miramos, a ver. Vale, gracias. Lucía. Eu quería saber, entendo que sí, cando, bueno, referente á marca, Sí. entendo que as asociacións, os que formamos parte da reserva, teremos acceso a, bueno, aos requisitos que se van pedir antes da aprobación, non? Sí, Sí, claro. de feito, Vamos a facer consensuadamente con Sí, sí. O regulamento será un regulamento paraguas de todos os produtos e logo por produto específico creamos xa un grupo de traballo e preguntaremos os interesados, vale? Hai algunha previsión de o que pode durar o proceso de aprobación? Por la legislación de entidades locais xa fixemos as consultas previas, ese trámite xa está Vale, de feito, consulta vale, previa. xa estuvo colgado e logo temos que aprobar en pleno da Deputación o regulamento inicialmente
trámite de participación pública e aprobación definitiva. Por lo cal eu penso que se en setembro facemos a aprobación inicial, antes de final de ano estará. Vale? Pero temos que mirar ben os requisitos por produto e por servicio. Iso vai levar un pouco de... De feito, unha cousa, vimos ver, os produtos e servizos que se acrediten coa marca da Reserva da Biosfera de Ancares Lucenses poden optar a marca da Rede Española de Reservas da Biosfera, que ten os seus propios requisitos. Intentaremos que vayan unidas, pero hai requisitos, por exemplo, de produtos do territorio que non van poder chegar a marca da Rede das Reservas Españolas, vale? Paco, eu penso que un dos requisitos é que a materia prima máis do 50% sexa do territorio. Poño, por exemplo, embutidos, vale? Pero por iso temos que facer ben os nosos pregos para que unha empresa como Embutidos Suarna, que é das máis emblemáticas do noso territorio, poida chegar á marca da Reserva da Biosfera de Ancares, aínda que nunca poida de momento ter a da Rede Española de Reservas da Biosfera. Eso pasa con outros, os embutidos de Alto Bernesga, de outras reservas da Biosfera de Castilla e León, pasa tamén, vale? Por iso temos que pensarlos ben antes de aprobarlos.